Dani, monitor no Complexo Deportivo da Fieiteira, e hoxe vamos a facer unha gimnasia de mantenimiento para a terceira edad. Empezamos antes de nada, o material que vamos a usar vai ser unha raya marcada por nós con unha cinta, ou ben nos podemos guiar por unhas rayas dunhas baldosas, sin máis, vale? Empezamos co quentamento, xiro de tobillo, a un lado e a outro, cambiamos de perna, a un lado e a outro, xunto os pés, mas as rodillas se xira a un lado, giro a outro, subo arriba, giro de cadera, a un lado e a outro, un giro ben exagerado, reparo, giro de ombro, un brazo adiante, cambio outro brazo, cambio de brazo atrás, outro brazo atrás, giro o cuello, despaciño, a un lado e ao outro. Vale, facemos estes exercicios sobre 30-35 segundos e agora rodillas arriba, sin movernos do sitio, talóns atrás, chegando o máis arriba posible. Vale, e agora facemos que camiñamos no sitio e cada 3 pasos toco o suelo. E baixo e toco o suelo. Vale, hasta aquí o quentamento. Agora empezamos a clase. Vamos a empezar, primeiro exercicio, teño que ir camiñando cun pé diante do outro. Como vedes, podo-me axudar da man na parede por si perdo equilibrio, vale? Un pé diante do outro, gírome, sigo outro lado, facemos o exercicio sobre 1 minuto, vale? Segundo exercicio, o mesmo, pero hacia atrás, vale? Con cuidadiño, vamos hacia atrás, e o mismo, chego ao final e xiro. Vale, exercicios, máis ou menos, non ten por que ser de reloj, sobre 1 minuto, vale? Agora, de lado, poño os pés xuntos, vou de lado, e outro lado, sempre intentando tocar o pé que vai adiantado. Vale, agora, seguinte exercicio, hacia adiante, pero levantando as rodillas. Vale, chego e giro, fago o mismo. Seguinte exercicio é o mismo, pero talóns atrás. Chego ao final e xiro e volvo. Vale, agora volvemos a facer de lado, pero cruzando os pés por diante. Un por diante, outro por detrás. Un por diante, outro por detrás. E volvo para outro lado. Vale, este exercicio, ao ser hacia os dous lados, faríamos 1 minuto para un lado e outro minuto para outro, vale? Outro exercicio sería, vale, de lado, pero un paso e giro. Un paso e giro. E o mismo para o outro lado, vale? E agora, parados no sitio de pé, vamos levantar un brazo e a perna contraria. 15 veces con cada lado. Outro exercicio sería o mismo, pero un brazo hacia diante e outra perna hacia atrás. Vale, hasta aquí a sesión. Ahora vamos a estirar. Separamos un pouquinho as pernas. Baixo hacia unha perna, as pernas ben estiradas sempre. Vou a outra perna. Súbome. Baixo despacio ao medio cas dúas mans, sempre cas pernas estiradas, subo, apóiame na parede, collo unha perna por atrás, tiro ben, temos que notar que nos tira a parte de diante, cambio de perna, agora abro un pouquiño as pernas, as mans á cadera e deixo-me caer un pouco a un lado, exagero ben o movimento, temos que notar que nos tira por esta parte, outro lado, subo, estiro o brazo, outro brazo e
2 xiros de cabeza, a un lado, 2 a outro, e isto foi todo por hoxe. Espero que vos gustara e vémonos o próximo día. Hola de nuevo, para todos aquellos que no me conocéis, mi nombre es Andrea, soy monitora de Zumba en el Complejo Deportivo de la Figueira. Os he preparado una breve sesión de Zumba con calentamiento, estiramiento y baile. Vamos a empezar por el calentamiento, que podréis repetir una vez hayamos acabado para obtener un mejor resultado. ¿Empezamos? Vamos, rodilla arriba, Ola a todos de novo. Hoxe estuve pensando de facer unha clase dos exercicios como estivemos facendo hasta ahora, pero estuve pensando que para facer unha pequena parada, como xa levamos moitos días na casa, seguramente pois todos nos empezamos ao mellor a alterar un pouquiño, vamos a facer unha clase hoxe pequeniña, simplemente de respiracións, para que vos nun momento que teñades un espacio, non fai falta moito tempo, podades incluso á noite, antes de metervos na cama, podedes facer uns exercicios de respiración que vos van a calmar moito a mente,
o sistema nervioso de estar todo o día con críos ou mellor na casa. Son uns exercicios moi simples que vos van a despejar tamén moito a vosa mente. Son uns exercicios de respiración cas fosas nasales. Vámoslo a explicar moi lixeiramente. Idesvos a sentar en esta posición ou nunha posición incluso sentados nunha silla, que a espaldiña, eso sí, sempre ben colocada, ou incluso os podedes facer no sofá, nun sitio que vos encontredes cómodos e, sobre todo, que esteades tranquilos para centrar un pouquinho a vosa mente e relajaros un pouco. Entón, se estamos sentados, vamos a facer ca manciña dereita, vale, ca man dereita, vamos a facer, como nós lle chamamos en yoga, un gesto cas nosas mans, que sería índice e medio, vámonos a cerrar, e o pulgar, e o dedo corazón, e o meñique van a quedar aí estiradiños simplemente para cerrar as fosas nasales. Vamos con estes dous dedos a cerrar fosa nasal esquerda, cerramos e baixamos a nosa mirada, podemos facer cos ollos ca mirada baixa, ou para vos centrar máis na vosa mente, na vosa respiración, cos ollos cerrados, e vamos a inhalar todo o aire que podades sin forzar, despaciño pola fosa nasal dereita, e simplemente cerramos fosa nasal dereita e expulsámoslo pola esquerda. Cando acabedes de expulsar, volvedes a cerrar a fosa nasal esquerda, inhalades pola dereita, enchémonos ben de aire sin forzar, cerramos fosa nasal dereita, expulsámoslo pola esquerda, despaciño, soltando todo o aire con calma. Volvemos a cerrar esa fosa e volvemos a inhalar pola dereita. Elevamos toda a nosa atención simplemente a estar sentados, inhalando e exhalando. Inhalando por unha fosa, e exhalando pola outra. Cantas respiracións podedes facer? Tranquila e relajadamente as que vos queirades. É moi simple, e así o que ides é despejando as fosas nasales, centrando a vosa mente, sentindo como circula o aire, como entra e como sale polas vosas fosas nasales, e iso vai vos tranquilizando e vai vos relajando o vosso sistema nervioso. Sacamos a mansiña e agora vamos a facer 4 ou 5 respiracións profundas, inhalando profundo polas dúas fosas nasales, levando o aire hasta arriba e con calma soltando, elevando o ombliguinho abaixo. Inhalamos, sacamos o ombligo, manejamos o noso aire hasta arriba e exhalando, soltando. É moi simple, pero se levades a atención á vosa respiración, como entra, como inhalo, como sube aire hasta arriba, e como cando exhalo tamén me centro ca miña mente, levando o ombriguinho pouquinho a pouco, sacando toda a respiración. Se polas fosas nasales vos fora moi complicado, tamén o podemos facer pola boca, inhalamos, ou para xente que non controla aínda, exhalamos. Este sería un ejercicio de respiración moi simple, moi sencillo, e que podelo facer o tempo que vos queirades, porque vos vai calmando. O máis importante que vos o iades facendo con calma, con moita calma, e sempre fosas nasales ou pola boca cando sea a respiración completa. Isto xa sabedes, é por unha fosa, inhalo, e pola outra exhalo, por unha inhalo e por outra exhalo. En próximas clases dareivos 8 tipos máis de respiracións, vale? Quizá algunhas un pouquinho máis complexas, pero sencillas e fáciles tamén de facer, para calmar eso, a vosa mente, o voso sistema nervioso. Podedes poñer unha música baixiña, como a teño eu xe aquí, e centrarvos simplemente en inhalar
e exhalar polas dúas fosas nasales é a respiración completa, inhalando e exhalando. Espero que me explicara ben, que o comprenderades e que vos o poñades en práctica na vosa casa, porque ainda nos quedan moitos días e seguro que os vai a sentar moi ben. Namasté, despídome de vos e hasta a próxima.